Ben, o outro día, cando, bueno, como teño costumbre, pois ao acabar a sección, no, pois pregunto de que se vai falar, no? Entonces, bueno, contestaron e dixestes, propuxéstedes e chegou o día seguinte. Vale, chegou o día seguinte e dixen eu, de que cojones me dixeron que tiña que falar? E non, por máis que rebusque na miña memoria, dixen eu, hostia, non me acordo. Non me acordo que cojones foi o que... Porque acórdome, dixen eu, joder, do paso de noroeste, pois non vou falar. Porque non me sal dos cojones falar disso que me preocupa das semanas. E dixen eu, non me acordo. E entonces asaltou unha duda, non? Dixen eu, o sea, dixen eu, joder, si desto non me acordo, existiu, por algo será. pasou. Existiu isto. Veo por onde vas. Existiu realmente ese momento do cale eu non me acordo. É que de feito hai unha glosa. É como por exemplo a miña moza puxeronlle unha vez nun examen, puxeronlle a última pregunta era desta última pregunta non me acuerdo. Por qué? Pero hostia, e non me acordo do que tiña que de tal e porque dixen, joder, pois non me acordo. Entonces, digo que onde quero ir é como funciona a cabeciña, verdad? Porque eu podo me acordar a mellor de unha receta aí que fixen aí fai unha vez na miña puta vida e acórdome, son capaz de acordarme do número de teléfono de certas personas e que fai 10 ou 15 anos que non a vexo e son capaz de dicir o número de teléfono e o DNI, pero non me acordo deso e entonces aí claro, é a memoria a corto plazo, como todos sabedes, e que non me funciona ben, sabes, non vai, non me funcionou e entonces claro, asaltame estas dúdas filosóficas que grandes eruditos como Aristóteles, como ben sabedes, que trataron estes temas, pois Aristóteles Eratóstenes ou Aristóteles. Bueno, pero Aristóteles tamén tocou este asunto, tocou o rollo de memoria porque lle intrigaba, porque non te acordas? Pero existiu, eu realmente non é porque me acordo ou non como fai a sinapsis o cerebro aí como aí no como se chama, no hipotálamo, que é onde pasa todo isto da memoria, pero, coño, pasou, existiu ese fragmento de vida. Eu se agora non me acordo... Ese é un punto clave. O sea, eso pasou, o sea, é dicir... Para ti non. Pero nós fomos testigos e nos acordamos para nós pero cale é a realidade boa? A vosa ou a miña? A vosa é boa? Non hai boas ni malas. Eu non formo parte desa realidade porque eu non me acordo dela. Ti formas parte da túa realidade. A túa realidade é o teu recordo e o noso recordo é a nosa realidade. Pero, por exemplo, como todos estaredes de acordo comigo, Kant estaba completamente en contra desto, porque él realmente dicía que se eu non estaba nese momento e non teño recordo deso, eu en ese momento non existín. Defendeu Kant, tamén defendeu isto, Descartes... Kant defendeu... E tamén o defenderon Talía e Nati Natasha, que decían... Pois seguramente, pero eu, por exemplo, de Talía... Pero mira, a donde vas tú? Eu de Talía acórdome, pero de Natasha non. O sea, non existiu. Non existe. Eu, para min non están.